Cábenos a honra de presentar dentro do programa do Congreso Editando para Minorías na Era Digital de Campus Culturae a un escritor que realmente non necesita presentación, pero que daremos dele algunhas referencias simplemente para contextualizar. Miguel Anxo Murado é un dos grandes escritores da literatura galega contemporánea, unha persoa que desde que despuntou cos seus primeiros traballos non fai máis que confirmar unha traxectoria de éxitos, de calidade, de rigor, de compromiso. Creo que é un dos referentes intelectuais cos que contamos actualmente desde Galicia, non só en Galicia, e é unha das figuras que claves para entender moitas cousas e sobre todo para plantear unha análise da realidade, da actualidade tamén desde a súa dimensión como xornalista, como persoa implicada nos movimentos, nas dinámicas internacionais, polo seu coñecemento como analista. Querería destacar neste caso tamén a súa capacidade para transitar por distintos xéneros e para facelo con esa mirada xusta, limpa, ética, sempre interesante. Polo tanto, por todas estas circunstancias, entendimos desde o primeiro momento que era imprescindible a súa presencia no Congreso Editando para Minorías na Era Digital e só nos resta agradecerlle moito que tivese en conta a nosa chamada e que quixese compartir con nós o plantel deste Congreso. A proposta de conferencia que Miguel Anxo Murado nos fixo é certamente interesante. Leva por título O libro como cultura e tecnoloxía. Ten a palabra. Moitas gracias por a túa presentación tan amable. Moitas grazas a todos vosotros e vosoutras por estar aquí. Xa houve dúas conferencias moi boas, moi interesantes esta mañá. As conferencias, cando son boas, requiren moita atención por parte do público. Entón eu vou intentar ser concreto, ser breve, non estenderme excesivamente, porque levamos xa unha mañá longa. E de feito o que quero, ademais, facer é simple, son unhas reflexións, máis que unha conferencia. Eu, evidentemente, non son editor, a miña relación co tema destas xornadas como escritor, efectivamente, iso que me pediron que fixera, que falara de como o que chamamos a era digital. Eu penso que isto son grandes palabras, é un pouco exagerado falar de era digital, logo explicarei por qué, pero como o digital impacta, como afecta o oficio de escritor, a literatura, en último extremo o libro. Pero quero tamén facer esas reflexións non tanto como escritor, senón tamén como persoa, como lector, como persoa que observa a realidade dos libros, que observa a realidade tamén da tecnoloxía, que é unha cousa que me interesa, e dai o título da charla. Dicía antes que me parece ao mellor excesivo falar de era digital. Temos sempre este prexuízo que é universal en todas as xeracións. Sempre pensamos vivir un momento excepcional. En todas as xeracións sempre existe esa conciencia de que se está nun momento de cambio, de crise, non? E a nós tocounos a idea de que estamos nun momento excepcional porque estamos vivindo unha era digital que podemos decir que empezou nos anos 90 aproximadamente e que, por tanto, leva xa uns 40 anos, uns 30 e pico anos, uns 30 tantos anos, e que, sen embargo, seguimos falando dela como algo que acaba de comezar. Non nos damos conta de que isto é un proceso lentísimo no que xa podemos empezar a tirar algunhas conclusións a respecto de cousas que se prometía que iban suceder e que realmente sucederon ou non. As promesas do digital fixéronse xa hai moitos anos. Cando os gurús digitais empezaron a falar da morte do libro, da morte do autor,
morte do editor. Hai unha certa obsesión necrofílica con estas cousas sempre do digital, sempre estamos falando de que esta nova tecnoloxía vai matar moitas cousas. Naturalmente, para non facelo pesimista, tamén se di, bueno, pero isto é algo bo tamén porque vai traer outras cousas. Estas serían as promesas, xunto ás ameazas do digital estarían as promesas do digital, que para os escritores foron, pois, bueno, primeiro que teríamos outros medios de expresión, que surdirían novos xéneros, como se decía, xurdiran gracias ao cinema, gracias á radio, gracias ao xornalismo, etc., pois que o digital, as redes, internet, o libro digital, permitiría introducir hipertexto, introducir imaxes dentro das novelas, fragmentos de películas, que se escribirían novelas para internet, falouse moito deso durante moito tempo, que se crearía unha nova literatura en Twitter, que serían como pequenos sonetos, etc. Todas estas cousas se fala constantemente, e a xente presta moita atención cando se fala destas cousas, porque a insistencia é tal, o consenso parece ser tal, que pouca xente, vexo, se para a mirar se realmente esas cousas logo suceden na realidade. Eu non coñezo a ninguén que lera unha novela en internet, unha novela de internet, é dicir, unha novela escrita explicitamente para internet, e non vexo tampouco que realmente as técnicas literarias se modificaran sustancialmente, siguen sendo máis ou menos as mesmas. Os libros non levan hipertextos, ou os levan, se generalizamos a idea, as simplificamos e pensamos que levar imaxes é algo que os libros sempre fixeron, desde casi sempre os libros medievais tiñan imaxes tamén, e a imaxe sempre formou parte de moitos xéneros literarios. Se o vemos desde ese punto de vista, empezamos a entender que hai un discurso tecnolóxico ou tecnofílico, tecnooptimista, que realmente é como unha especie de utopía, que non se corresponde ca realidade do mundo do libro, da cultura, entre outras cousas porque quen promoven esas ideas son persoas que non teñen relación con ese mundo. Temos unha nova ideoloxía que é esta o que eu chamaría utopía digital, que se promove nos medios de comunicación o que eu chamaría os gurús digitais, persoas que están constantemente predicindo o futuro, que é unha actividade sempre moi arriscada. Unha frase que se atribúe a Niels Bohr, o científico, non é atribuída, non aparece en ningún dos seus textos, pero bueno, unha boa frase, dice que a predición é algo moi, moi difícil, sobre todo se se trata do futuro, pero hai moitas persoas que se dedican literalmente a iso, a predecir constantemente o futuro, e estes gurús digitais son os novos profetas, os novos heróis intelectuais da nosa sociedade, teñen un impacto enorme nos medios, porque os propios medios tamén reconstruíron a súa idea sobre a ciencia e a tecnoloxía en base estrictamente á cuestión digital, se vos fixades nos periódicos que quedan, e desde logo nas páxinas de internet, cando hai unha sección de tecnoloxía nun periódico, esa sección trata invariablemente de gadgets electrónicos, é prácticamente unha sección de electrodomésticos, dito así un pouco irónicamente, do que falan constantemente é de novidades no mundo da industria electrónica. A tecnoloxía parece que quedou reducida a eso. Eu escoito moitas veces queixas en ese sentido de xente aficionada á ciencia que di, pero onde está a ciencia? Onde está incluso a propia tecnoloxía? Estamos constantemente lendo propaganda de determinadas empresas que producen aparellos electrónicos. Pois ben, hai uns anos, ese tipo de discurso que xa estaba aí, non falo de hai moitos anos, 2004, 2005, 2006, ese discurso era tan dominante que eu teño experiencia de ter participado en algunha xornada similar a estas, manifestar certo escepticismo, non porque tuvera datos, sino porque intuitivamente me parecía que había certas cousas que non encaixaban, e de recibir unhas respostas tremendas, casi indignadas, de xente que decía que primeiro, a acusación que che facían entón era de ser un romántico. Curioso que no século XIX ser unha cousa tan prestixiosa e de repente agora é unha cousa tan mala ser un romántico, de ser un nostálxico, de ser resistente aos cambios, de que eras un tecnófobo, etc. Claro, non se corresponde para nada que a realidade. Quero xa facer unha declaración pública. Eu non son un romántico e moito menos un tecnófobo. Eu utilizo ordenadores desde tuve o meu primeiro ordenador aos 21 anos.
e, por tanto, teño moitas máis horas de ordenador que os famosos nativos digitais, que se supón que teñen unha mente diferente polo feito de que xogaron cun ordenador durante uns poucos anos. Eu utilicei ordenadores durante, moitos dos que estamos aquí, durante moitos anos. Por tanto, podemos reclamar esa condición non só de nativos digitais, senón prácticamente de primixenios digitais, porque literalmente nacemos, vimos nacer esta tecnoloxía. Bueno, caso que, como digo, non son ningún romántico, a cuestión non era simplemente romántica, era que eu vía, precisamente porque tiña un lector digital, digital, compreino moi pronto, cando saíron os primeiros, había unha empresa en Granada que os fabricaba, e eu, ademais, tiña, sinceramente, como escritor, moitas esperanzas, ou como lector tamén, en este caso, moitas esperanzas postas nesta revolución do libro digital, porque pensaba, eu vivín en moitos sitios e en varios países, cando un fai eso, dase conta do gran inconveniente dos libros en papel, que o peso e o peso e o volume, o espazo que ocupan. Entón, pensei que efectivamente era unha innovación que podía ser de moita utilidade, poder ter todos os libros metidos nun cacharro que podías levar para aquí e para lá. Daquela xa existía a páxina esta de Gutenberg, onde podían descargar gratuitamente os libros de dominio público. Había prácticamente todo o que eu podía querer. Fixen un listado de 200 libros que quería descargar, descargueinos. Bueno, pasaron, canto? 10 anos casi, non lin ningún nunca. Por qué? Bueno, deso vou falar agora, acto seguido, pero deixémolo aí, non leí nunca ningún. Comprobei personalmente as dificultades e as limitacións que plantexaba a cuestión digital. E por iso naquelas discusións que había hai uns poucos anos, tomaba esa postura. Ben, esta mañá Bonilla decía, con toda razón, decía, bueno, esa discusión sobre a morte do libro en papel é absurda, convivirán os dous formatos, é unha cousa que non ten sentido, e despachou a cuestión en dúas frases. É normal, é a actitud, digamos, unha persoa que está farta dese debate absurdo, como eu creo que estamos todos, pero eu, en cambio, sí quero falar un pouco máis disto, porque agora precisamente vese que os que pensábamos hai anos que iso ia suceder, ou que non ia suceder, mellor dito, que non ia triunfar ese tipo de formato e desplazar o formato en papel, home, agora que os datos nos dan a razón, pois, home, está ben tamén celebralo e dicilo e explicalo. E os datos son os seguintes. Desde o ano 2010, bueno, vamos contalo de outra maneira. No ano 2009, hai nada, no ano 2009, dicíase, publicábase en toda a prensa española que en cuestión de 2 anos, falábase entón, non, de 2 anos non, era, sí, que para 2011 o 25% de todos os libros que se ian vender ian ser en formato digital. Ese foi o ano no que ademais se decía que na feira de Frankfurt o digital iba a arrasar completamente. Eu estuve naquela feira de Frankfurt, por casualidade, non tuve esa impresión, e de feito non foi así. Ben, a realidade é que estamos xa non no 2011, senón no 2014, e ahora mismo en España as vendas de libros digitais son, según os datos oficiais, entre un 3 e un 5%, datos que eu sinceramente non me creo. E non me creo porque, aínda que é un secreto moi guardado nas editoriais, nas que non se fala moito disto e se procura que non se saiba a realidade é que os libros digitais non se venden prácticamente nada. A proporción ven sendo aproximadamente pois bueno, teño aquí algúns datos de 75 libros electrónicos por cada 5.000 exemplares en papel. Como digo, estes datos son sospeitosos para min, porque eu publico libros que tamén saen en digital, e a miña pasa que, claro, é moi difícil extrapolar dunha única persoa o que fan os demais, pero, desde logo, no meu caso, é de cada 5.000, 3, máis ou menos, esa é a proporción. As plataformas que se fixeron, as editoriais, fomos a Libranda, etc., foron un fracaso, que pasa que, naturalmente, estes fracasos nunca se recoñecen públicamente, a xente non é tan honesta como esta mañá era Juan Bonilla falando da súa experiencia empresarial que non saiu ben. Eu non chamaría eso un fracaso exactamente, son cousas distintas. Libranda sí foi, e moitas outras iniciativas que se viron, sí foron realmente fracasos. Pero con isto non quero
non quero decir, non se trata de decir, bueno, este formato é un fracaso, non existe, non hai un nicho evidentemente para o libro digital. Isto era o que decíamos moitos, uns poucos, hai uns anos, nos chamaban esos románticos, que decíamos, non, por suposto que hai un nicho para o libro digital, como houve un nicho e sigue habendo para o audiolibro e para outras formas que eu chamaría de lectura complicada, de lectura que non é fácil, que non é directa, como é a lectura en papel. Sempre haberá, porque ofrecen certas avantaxes a respecto da lectura en papel. Por suposto que, por exemplo, o meu editor ten un e-reader e utiliza moito. Eu non utilizo nada porque non sirve aos meus propósitos como lector, pero el sí, porque recibe unha morea de manuscritos, de textos que non quere, lóxicamente, imprimir paralelos, que ten que mirar, facer unha lectura rápida, entón, telos todos nun mesmo cacharro, aforra espacio, aforra tempo, aforra tinta, aforra papel, etc. Pero claro, a lectura que el fai non é a lectura dun lector de literatura, é a lectura dun editor que está, digamos, follando para ver que é o que pode, que é o que lle interesa, que é o que pode interesarlle para publicar, para editar. Cal é a razón de que este nicho do libro electrónico que eu penso que vai quedar aproximadamente nun 20, nun 25% como moito do mercado do libro, cal é a razón de que non sustitúa o papel? Aquí entramos outra vez na cuestión do romanticismo. Hai cousas que se consideran que son boas no papel, que favorecen o papel por razóns estrictamente sentimentais, a idea de a xente que fala do tacto do papel, do cheiro da tinta, do placer da encuadernación, etc. Eu sempre fun moi reacio a ese tipo de explicación, precisamente porque esa sí me parece unha explicación de tipo romántico. E evidentemente as tecnoloxías non sobreviven únicamente porque produzan nostalgia. Existe un espazo para a nostalgia e de feito hai xente que compra que intercambia vinilos, pero evidentemente o vinilo non vai volver como unha alternativa aos outros formatos que existen para a música porque ten demasiados inconvenientes. Ese é un mercado que quedará efectivamente para unha minoría moi pequena e como un mercado estrictamente, digamos, suntuario, na mesma categoría que os libros de autor son unha cousa para minorías ou que a xoiería, pois, que non é unha forma, é dicir, que é cara, que é minoritaria, etc. Eso sempre existirá, pero non é esa a cuestión do libro en papel. O que estamos vendo agora, e o que están vendo os estudios que por fin empezan a existir, porque, como decía, todas estas cousas sobre papel ou digital se plantexaban en termos estrictamente intuitivos e moitas veces tamén en termos tecnooptimistas, é dicir, simplemente porque era máis novo era mellor. Agora empezamos a ter estudos realmente feitos por psicólogos, estudos cognitivos de como lee cando lee en digital e cando lee en papel, e estamos descubrindo que as cousas que nos parecía que eran pura nostalgia resulta que teñen unha función cognitiva importante. A fundamental é que o libro é un obxecto. Isto é algo que non podemos desprezar. É unha cousa dunha importancia enorme. Un libro é un obxecto e, por tanto, é algo que temos á vista, que podemos coller, que podemos mirar, que podemos tocar. Un arquivo informático que está metido dentro dun ordenador é opaco. É algo que non nos inspira a necesidade de ler. Temos que querer buscalo. Temos que saber onde está. E temos que facer o esforzo de lelo aínda non sabendo onde empeza ou onde termina. O libro ofrécenos unha especie de mapa no que nós sabemos canto levamos lido, canto nos queda por ler, temos o peso do libro, temos o que os psicólogos chaman a idea do mapa mental do libro, é algo que se acomoda perfectamente o que é a actividade lectora. A actividade lectora, claro, non son un especialista, pero polo que teño lido, non é algo evolutivo, é algo que se foi creando co tempo. De feito, a escritura tardou en inventarse moito tempo, que se foi creando con distintas partes do cerebro e aínda está relacionada con moitos aspectos táctiles, con moitos aspectos cognitivos que requiren o obxecto en sí para que a memoria
poida funcionar como memoria a longo prazo. E, de feito, esta era unha das miñas primeiras decepcións ca lectura electrónica, a miña sensación de que cando lía en formato electrónico non lembraba ben o que lera. E non estou falando xa da lectura en internet, que é aínda un problema peor, porque temos unha especie de caos. Cando facemos scroll ou cando pinchamos dentro dunha páxina web, nos perdemos nunha especie de labirinto. Estamos como o que chamamos navegar, moitas veces é zozobrar, en realidad, porque é perderse nun universo cheo de estímulos, e eses estímulos detraen da atención e, por tanto, da memoria. Pero non estou falando de internet, estou falando estritamente do libro electrónico. O libro electrónico, o non saber exactamente en que páxina está impide que os mecanismos que ten a nosa memoria funcionen da mesma maneira. E os experimentos demostran unha e outra vez que a lectura digital é sempre unha lectura máis superficial que a lectura en papel. Naturalmente, os estudios son estudios. Veremos, cos anos faránse outros que o mellor os contradicen. Existe tamén a posibilidade que se plantexa moitas veces cando se fala destas cousas de que as novas xeracións teñan unha maneira de ler diferente. A cuestión famosa dos nativos digitais. Hai moitas dudas de que existan os nativos digitais. Agora mesmo a literatura científica tende a despreciar ese concepto. Ese concepto creouno, ademais, curiosamente, Mark Persky, que era o propietario dunha empresa de videoxogos. Claro, pasa moito con todas estas cousas do digital. Estamos sometidos a ideas moitas veces sinceras, expresadas honestamente, pero tamén a moita publicidade e moito marketing de certos produtos digitais que se venden. É moi interesante se vos fixades, por exemplo, na evolución de como se falaba dos xogos de ordenador en televisión española hai, poñamos, 7 anos, e como se fala agora. Hai 6-7 anos, os xogos de ordenador eran algo moi negativo. E nos telediarios falábase sistemáticamente dos problemas que creaban, na atención aos nenos, de que a violencia, por suposto, incluso se falaba dos problemas que causaban na vista. De repente, todo eso desapareceu. De repente non provocan ningún problema na vista, non poden ser causa de epilepsia, a violencia non ten ninguna importancia. Eu creo que era exagerado os aspectos negativos daquela época, pero o que pasa é que agora o que vemos que probablemente Televisión Española ten un contrato económico con empresas de videoxogos e probablemente ten unha política diferente a hora de presentar este tipo de material. Por tanto, moitas das cousas que escoitamos todos os días sobre as avantaxes do digital son parte de unha campaña de marketing en gran medida. A cuestión dos nativos digitais de Persky. Evidentemente, os nenos aprenden moi rápido a manexar un ordenador, pero que calquera persoa aprende moi rápido a manexar un ordenador porque os ordenadores están pensados para aprender a manexados moi rapidamente, son moi intuitivos, son moi fáciles de manexar e son moi adictivos. Bueno, non é nada abrallante que unha persoa moi nova aprenda moi rápido a manexar un ordenador, nin que o utilice durante moitas horas. Eso en sí mesmo non significa que teña unha maneira unha mente diferente. Pero é que ademais a plasticidade do cerebro vai nas dúas direccións. Un pode adquirir ese tipo de habilidades cognitivas, pero pode perdelas tamén moi rapidamente. Eso realmente non significa nada. Que as persoas maiores teñan máis dificultade en manexar ordenadores pode ter moito que ver co feito de que non teñen necesidade en moitos casos de manexalos, e desde logo non de manexalos tanto como a xente nova. Ben, esta era a cuestión a primeira promesa do digital, os escritores, que íamos ter un novo medio de expresión que sería o libro digital. Outra promesa era que íamos ter un novo mercado tamén, e ademais que nos íbamos a liberar da tiranía das editoriais. Efectivamente, a tiranía das editoriais existe en certa medida, porque é verdad que o sistema de remuneración dos autores é moi obsoleto, é por medio dunha porcentaxe, como sabedes, que normalmente era o 10%, ainda que despois se liberalizou. E este era efectivamente un dos problemas dos escritores. Era moi difícil, e sigue sendo moi difícil, gañarse a vida escribindo libros, porque o libro ten que ter un éxito enorme, para que o escritor se poida gañar a vida. Non existe
unha aposta por parte da editorial. A editorial non arrisca prácticamente nada, arrisca moi pouco, porque non hai, apenas é moi raro o anticipo, e agora cada vez máis raro, e por tanto, efectivamente, é certo que había un desexo por parte dos autores de reformar o sistema, de cambiar a maneira de relacionarse que as editoriais. Entón, o que nos prometía a promesa digital en este caso era que a través das redes, primeiro, poderíamos autoeditarnos, poderíamos ser os nosos, cortar os intermediarios e ser os nosos editores e, ademais, dirixirnos ao noso público, porque tamén podíamos promover o noso traballo a través das redes sociais. As redes sociais como un novo mercado, pero ademais un mercado moito máis democrático, porque non habería todos estes intermediarios como a crítica, o editor, etc. E, ademais, como o ciberespacio é un espacio plano, digamos, no que todo está á mesma altura, non hai xerarquías, pois eso precisamente acabaría cas supostas injustizas do sistema literario, no que esas xerarquías facían que obras de gran calidad quedaran nos caixós, non fosen publicadas, ou se eran publicadas non fosen comentadas, etc. Había moito de fantasía en todo isto, porque a realidade é que o mercado do libro é moito máis democrático do que a xente pensa, e a literatura sempre funcionou dunha maneira máis democrática do que se pensa. Efectivamente, existe unha xerarquización no mundo da literatura e no mundo da edición, pero unha xerarquización necesaria. A palabra xerarquización soa moi mal a unha sociedade democrática e unha sociedade da liberdade, pero é un malentendido. A xerarquía non significa necesariamente unha xerarquía social. Hai moitos tipos de xerarquías. E precisamente a cultura consiste en xerarquizar o coñecemento e xerarquizar os datos. E a función da crítica era moi importante, porque filtraba gran parte filtraba o material para que os lectores poidesen achegarse a él dunha maneira máis fácil e máis cómoda. Nun mundo no que non hai ese tipo de xerarquías, no que non hai unhas editoriais de máis prestixio e outras de menos, autores que están máis referenciados ou menos, nese mundo efectivamente plano, o que temos é un mundo sen etiquetas. Parece unha cousa boa, pero se non escoito moitas veces decir, para que tan etiquetas, por que poñer etiquetas ás cousas? Bueno, se esta xente vai ao supermercado e se encontra que non hai etiquetas e que os produtos están todos por calquera lado, seguramente se queixaría. Así que, para moitos aspectos da vida, as etiquetas son importantes. Non son perfectas e crean moitos problemas e moitas distorsións moitas veces, pero son o resultado, a taxonomía é unha cousa lóxica, claro. Os lectores de Foucault están convencidos de que as etiquetas son unha imposición do poder para someter a xente. En realidade, non. En realidade, as taxonomías existiron moito antes do que Foucault pensaba, existiron sempre, porque son unha necesidade cognitiva, son unha necesidade da cultura. E, como digo, a cultura, en grande parte, é iso, precisamente, unha xerarquización. Pois ben, que sucede ca autoedición? A autoedición o que está sucedendo é que efectivamente está creando, existe, non só en Amazon, existe tamén en outros ámbitos, pero produce exactamente o mesmo, contáxiase do mesmo efecto das propias redes sociais. As redes sociais, non vou comentar se teñen cousas positivas ou negativas, voume centrar nunha negativa que é a que nos importa neste caso, e é que funcionan dunha maneira viral, como todo o mundo sabe. Isto é moi bo para transmitir determinado tipo de información, pero non para transmitir calquera información. A información é unha cousa moi delicada. Nunca se transmite da mesma maneira que o rumor. O rumor transmítese de maneira exponencial, mentres que a información transmítese de maneira aritmética. Por eso sempre o rumor ten todas as de gañar se non hai xornalismo. Este é o gran problema da desaparición ou do temor á desaparición do xornalismo, que precisamente onde non hai información hai rumor. O mercado literario, ou o suposto mercado literario que se pode crear nas redes sociais, seguiría ese mismo esquema.
E entón prodúcese un efecto extrañísimo, que é unha atomización completa de todo o que se fai. É dicir, se ides as páxinas estas de e-books autoeditados de Amazon, veredes miles e miles e miles de libros. É verdad que venden moi poucos exemplares cada un, normalmente os compran amigos do que o publica. Si, de feito, teño por aquí os datos, aproximadamente só hai uns 70, estos son datos un pouco vellos, eso é verdad, son 2011, pero había uns 70 autores que vendían uns 10.000 exemplares ao ano, que isto é, digamos, o límite a partir do cal un pode vivir de escribir libros. Só 70 en todo o mundo, nada máis. Agora probablemente sexan máis, e quizáis moitos máis, pero facemos unha idea do enormemente difícil que é monetarizar eso, porque que ademais estes 10.000 exemplares non están vendidos a un prezo normal de cuberta, estes están vendidos a uns prezos baixísimos. Este realmente é a consecuencia da autoedición, foi a de baixar a remuneración do autor, e non todo o contrario, non? De feito, nas redes sociais, na autoedición, como decía, reprodúcese o esquema das redes sociais, no que como sabes, na realidade unha persoa é moi popular, nas redes sociais é aínda moito máis popular, é dicir, exaxérase ese efecto. E se unha persoa é tímida na vida normal e ten poucos amigos, nas redes sociais ten aínda menos tamén. É dicir, hai como unha especie de radicalización de todas as tendencias dentro das redes sociais, precisamente porque non hai eses freos que son os convencionalismos sociais e todo ese tipo de cousas. Pois ben, no ámbito da literatura sucede exactamente o mesmo. Un 10% dos autores autoeditados acaparan o 75% de todos os ingresos que se xeneran por todos os libros autoeditados. É dicir, a probabilidade de gañarse a vida autoeditando libros é moito menor que no que podríamos chamar a industria tradicional do libro. E o fenómeno do bestseller, que é un fenómeno que xa existe tamén na industria do libro convencional, exaxérase aínda máis, chega moito máis lonxe no mundo das redes sociais. É dicir, que como alternativa para a liberación do autor, desde logo non funciona. En todo caso, pois, moito máis do 50% non cubren nin sequera os gastos, porque tamén ten uns pequenos gastos autoedición. Por tanto, este é outra promesa do mundo digital, a creación dun mercado e dunha nova relación cos editores que tampouco se está cumprindo para os autores, polo menos, desde logo, non de momento. Ben, e finalmente, un terceiro bloque, cal penso eu que é o problema? Cal é realmente a interpretación de todo isto do que veño falando? É dicir, cal é, non vou falar do futuro, porque xa antes dixen que predicir o futuro é un absurdo. O primeiro que temos que entender é que necesitamos unha teoría máis contrastada do que a historia da tecnoloxía, a evolución da tecnoloxía. Temos que deixar e temos que resistirnos a este discurso tecnoutópico, segundo o cal unhas tecnoloxías desplazan as outras. Por suposto que o libro en papel non está morrendo nin vai morrer. Publícanse máis libros en papel que nunca na historia. Se un escritor do século XIX se trasladase por medio dunha máquina ao tempo actual, o que lle abriaría non sería internet, o que lle abriaría sería a cantidad de libros que hai. Eso polo que estaría sorprendido. É certo que, por exemplo, nos últimos datos de Nielsen para España hai unha caída do 15% nos libros, e é certo que as librerías teñen enormes dificultades, pero moito deso procede da crise económica. Non hai unha sustitución do libro en papel polo libro digital. Eso non se está producindo. Entre outras cousas tamén porque o libro digital é prácticamente gratuito. 3/4 partes dos que consumen libros digitais non pagan por eles, no mellor dos casos porque son libros de dominio público, e en moitos casos tamén pola piratería. A piratería, creo que se exaxera o problema, sobre todo no caso do libro, porque hai tan pouca xente que lee que as cifras de piratería para o libro non teñen nada que ver que as cifras de piratería para a música ou para o cinema, pero si ten un efecto importante a piratería noutro aspecto, que tamén o ten no aspecto do cinema e da música. Non é tanto o lucro cesante, é dicir, o que se deixa de ingresar polo que se consume de maneira pirateada, senón a desvalorización dos produtos culturais. Este é para min
realmente o primeiro problema esencial da era digital. A era digital está creando non unha xeración de nativos digitais, como digo, porque eu non creo en eso, pero sí está creando unha xeración de persoas que pensan que a cultura ten que ser necesariamente gratuita. E isto, ademais, adórnase cun vocabulario casi neomarxista, un pouco absurdo, porque se algo é, de feito, se fala así, de que a cultura ten que ser gratuita porque se utiliza, digamos, o vocabulario propio dunha sociedade socialista. Claro, é a única cousa que se di que ten que ser gratuita. Se for unha sociedade socialista, ten que ser gratuito todo, pero só a cultura ten que ser gratuita. Como digo, isto é preocupante porque a realidade é precisamente a contraria. Se hai algo que é capitalismo salvaxe é Internet. Internet, en certo modo, é a utopía realizada dunha economía completamente desregularizada, totalmente desregularizada, na que non existe ningunha posibilidade de afectar as forzas económicas, pero que ademais e isto sí que debería de ser unha reflexión interesante para os que sexan neomarxistas, que eu non o son, é a idea de que se un permite eso, unha economía completamente desregularizada, o que consigue é unha economía que non funciona. E a economía de Internet non funciona. E isto é un secreto a voces. O que pasa é que, bueno, a voces non. É un secreto que parece que non trascende moitos medios, pero que calquera persoa que está metida no mundo do comercio electrónico pode contar a enorme dificultad, o enorme problema que supón monetarizar Internet. Sacar cartos de Internet é casi imposible. O que pasa é que constantemente nos bombardean con exemplos que son excepcións. Por suposto que Zuckerberg se fixo un multimillonario, pero é que alguén lle toca sempre a lotería, pero a lotería non é unha economía sostible para a maior parte da xente. Eu xogo as quinielas todas as semanas, pero claro, de aí a que eu poida pensar que podo vivir de xogar as quinielas, algunha vez me tocará, e cando me toque diré, pois mira, xogar as quinielas permite gañarse a vida. Non, é unha fantasía. O problema de Internet é que non é monetarizable. Realmente non hai maneira, a única maneira de rentabilizala é a través da publicidade. E vela aí o fenómeno de Google, que é unha... Bueno, moitos pensan que é unha ONG. Ás veces se escoita falar de Google casi incluso como se fora un partido político de esquerda, que vai cambiar o mundo. Son cousas completamente surrealistas. Deronlle o premio Príncipe de Asturias da Concordia a unha empresa de publicidade. Bueno, son cousas que desconcertantes para min. Pero que é Google? Google evidentemente é unha empresa de publicidade que, aproveitando ese capitalismo salvaxe de Internet, esa desregularización absoluta, estás apoderando de todos os dereitos de autor dos libros, de cousas que en realidade dice, os dá gratuitamente. Home, claro, se os rouba, e ademais se o seu negocio son os clics, lóxicamente é como estes grandes supermercados que venden prácticamente no precio de costo ou incluso ás veces por debaixo do precio de coste. Non sei onde van as leis antidumping, pero non se aplican nunca. Esas empresas como funcionan? Por que poden vender o precio a precio de custe? Porque en realidade o seu negocio non é vender cousas, o seu negocio é acaparar unha gran cantidad de capital moi rapidamente, en moi poucos días, metela no banco, facer unha inversión e logo rentabilizar esa inversión. Son bancos, a masa de cartos que entran por vender produtos, os produtos non son o que importa é ter esa masa de capital. É dicir, é un negocio que aparenta ser outro negocio. É como Amazon non é unha librería. Amazon é unha empresa que cotiza en bolsa. Os libros son unha especie de, vamos a decir, un señuelo. Amazon perde cartos, moitas veces, vendendo libros. O Kindle, non sei agora, pero desde logo, durante moito tempo perdían cartos con cada un que vendían. O que pasa é que eles trucan os datos, están constantemente invadindo os medios con informacións dubidosas que polo menos non podemos comprobar porque son informacións moi difíciles de conseguir. É prácticamente imposible saber realmente canto vende de libros electrónicos, non o sabemos exactamente. En ese sentido é unha empresa bastante opaca. Logo xa as cuestións dos impostos e tal, eso é outra historia. Pero incluso saber exactamente de onde canto saca vendendo libros é unha cousa moi difícil de saber. E ademais Amazon vende moitas outras cousas. O que funciona, por suposto, é como unha especie de dumping universal ás librerías. Eso sí, aí sí que efectivamente funciona.
Cal é o problema disto, máis alá de conseguir unha nova maneira de identificar todas estas dinámicas e de falar delas, etc. Que eu son pesimista porque, aínda que estou de acordo co que se decía esta mañá, de que a experiencia da lectura é unha experiencia tan singular que sempre haberá xente que queira disfrutar dela, eu creo que ao final a realidade da economía tamén está dictada polas circunstancias. Que quero decir con isto? Quero decir que Internet é unha adicción que temos todos. O que pasa é que, como todos os adictos, non o queremos recoñecer. É como os alcohólicos. É unha adicción e incluso eu diría que non estou falando ni sequera como unha metáfora. É unha adicción. É dicir, cada vez que un fai clic no ordenador hai unha pequena descarga de dopamina, que é unha droga, e se isto fai durante horas e horas e todos os días, se produce efectivamente pequenos cambios no lóbulo frontal, que son exactamente os mesmos que se producen no adicto a sustancias como a heroína ou como a cocaína ou o alcohol. Isto é así. Isto está estudiado e é unha realidade que, por suposto, queremos ignorar, porque disfrutamos mirando internet. Pero a realidade é que consume un tempo que detrae de toda calquera outra actividade. E eu creo que este é verdadeiramente o problema, o que está facendo dano á lectura normal. O que está facendo dano á lectura en libro non é tanto que o libro digital compita co libro en papel, porque, como decíamos, eso non está sucedendo realmente. O libro en digital sigue sendo unha parte moi pequena das vendas e ten poucas posibilidades de pasar dun nicho do 25%, pero o que sí sucede é que o tempo que antes podíamos dedicar á lectura, agora mesmo o utilizamos en outras cousas normalmente relacionadas co mundo de internet e co mundo digital. Este non é un proceso totalmente novo, este é un proceso que comezou xa ca invención da radio e do cine e da televisión, pero que agora adquiriu unha aceleración espectacular. E esta é realmente a razón pola que menos xente lee. Si é que lee menos xente, habería que ver as estatísticas, pero desde logo isto é o que, ao meu ver, ameaza realmente a lectura e o mundo do libro. A diversificación das alternativas á lectura, pero co engadido, ademais, de que entre esas novas actividades está unha que é o uso do ordenador na casa para mirar internet, que realmente vampiriza todo o tempo que temos. E vampiriza o dunha maneira que fai moi difícil logo incluso a facerse a idea de ler un libro longo. E eu creo que iso é unha experiencia que, se somos sinceros, todos temos, que os que líamos hai 10 anos novelas, intentamos ler novelas e seguimos lendo novelas agora, 10 anos despois, notamos que nos resulta máis complicado, nos resulta máis difícil, porque, como decía, a plasticidade do cerebro vai nas dúas direccións, e realmente resulta máis difícil do que resultaba ler unha novela longa. Eu, ademais, fixen un experimento con Guerra e Paz, lino antes, de internet a todas horas, porque o momento clave foi o ano 2001, cando empezou a tarifa plana, porque ata entón a experiencia de internet era unha experiencia episódica, pero de repente, a partir de aí, é unha experiencia constante. De feito, o ordenador nas casas normalmente está encendido todo o día, e despois deses anos con internet de tarifa plana e, por tanto, co streaming, constante uso de internet, eu noto que me resulta moito máis difícil ler unha novela longa, que me custa moito traballo. E fixen un experimento de deixar de utilizar internet durante 3 meses e notei, efectivamente, pode ser subxetivo. Fíxeno seguindo un experimento que se fixo en Taiwán, así que non é unha cousa que se me ocurriu a min. E efectivamente notei que me resultaba máis fácil outra vez volver a ler. De todas estas cousas, pois, bueno, non se fala moito, primeiro porque aínda é cedo, probablemente, non temos aínda todos os datos, hai que facer moitos máis estudios, hai que ver se é verdad que existen os nativos digitais. Xa digo, eu son escéptico, pero pode ser que a mente se adapte a esta nova maneira de utilizar os trebellos electrónicos, etc. Pero, sinceramente, eu teño as miñas dúbidas. E ese é realmente o meu pesimismo. 2. A economía desregularizada de internet, que fai un dano enorme ás librerías, ás editoriais, etc. E 2,
os problemas cognitivos derivados da lectura constante nunha pantalla retroiluminada, por non falar da cuestión dos ollos. Por tanto, é interesante o feito de que cando saliron os libros, porque claro, lectura digital hai desde os anos 90, que se pode ler texto nun ordenador, o que pasa é que era terrible, porque os píxeles había moi poucos píxeles e ademais a pantalla retroiluminada nos ollos era algo imposible ler unha novela aí, e por eso se inventou a tinta electrónica. Pero que pasou? Que apareceu o iPad, que ofrece outras cousas, ofrece a posibilidade de navegar por internet, de ver fotografías, etc. E por eso tamén o e-reader está en decadencia, porque compite co iPad. É dicir, a tinta electrónica, que era o que se supoñía que era o obstáculo para ler en digital, pois non é tan importante, a xente sigue preferindo. Por qué? Porque no fondo o e-reader a xente non o pedía, non o quería. De feito, o e-reader é unha cousa que se regala aos demais, non se compra para un mesmo. Eu son unha excepción en eso, realmente é unha cousa que se regala para os demais. De feito, os picos de venta son sempre polas navidades, etc. Ou, por contarvos un pequeno secreto de Amazon, cando Amazon contou aquela cousa que tuvo un impacto enorme nos medios, parecía que chegara o home á lúa outra vez. Pois, cando dixo que vendía xa máis libros digitais que libros en papel. Isto foi aí 4 anos ou así. Bueno, o truco era este. Facendo un esforzo enorme, conseguín a información e a cuestión era esta, que na hora previa a medianoite do Nadal se venderan máis libros digitais que libros en papel. Home, claro, toda a xente que non se acordara de facer un regalo, dixo, coño, métome aquí, regalo un libro electrónico e tal. Esa foi Ahora é verdad que vende moitos máis, xa non ten que facer esas trampas, pero sí que habendo trampas. Por exemplo, Barnes & Noble di que vende máis libros digitais que libros en rústica e en pasta dura xuntos. Sí, na súa páxina web. Home, nunha páxina web é máis fácil comprar algo digital. É dicir, con isto non quero decir, que o libro digital non teña futuro, que non sirva para nada, etc. Non, por suposto, eu diría que non para as novelas, pero para moitas outras cousas vai ter, seguro, un nicho sempre. E, ademais, un nicho máis alto do que ten agora en España, que, como digo, é entre un 3 e un 5% oficialmente. Haberá, evidentemente, máis, pero vai ser sempre un nicho. Por estas cousas que estamos dicindo, porque non sustitúe realmente a outra tecnoloxía, porque a simplicidade dentro da tecnoloxía é un valor esencial. Cantos anos hai que existen cepillos electrónicos? Bueno, a maioría seguimos usando o cepillo que eu chamo de tracción animal, porque é moito máis fácil, porque non hai que cargalo, porque, en fin, o exprimidor de laranxas é máis cómodo. Por qué? Pois porque son dúas pezas que un lava moi rápido. Non quere decir que se un ten que facer 15 zumos, pois é mellor o cacharro electrónico. É dicir, as tecnoloxías raramente sustitúen as outras porque todas teñen algunha imperfección, todas teñen algún problema. E a do libro digital ten problemas precisamente para o que se di que máis vale, que para as novelas, para os libros longos, etc. O que ofrece a posibilidade de ter 400 libros metidos nun cacharro, pero claro, un lector de novelas non é como ler novelas non é como ou ler libros de ensayo non é como escoitar música, que un efectivamente pode ir saltando dunha canción a outra porque duran 3 minutos. Un libro é un compromiso, é casi como casar, un decide, vou ler a Proust, entonces é unha decisión que implica un compromiso no que se un deixa o libro a mitad de camiño é moi frustrante e, por tanto, non pode ler 15 páxinas de Proust e logo ler 15 páxinas de Tolstoi e logo ler 10 páxinas. É dicir, non é así. É dicir, estamos confundindo tecnoloxías, usos de tecnoloxías, estamos confundindo prácticas cognitivas diferentes. Non é o mesmo ler para enterarse das noticias que ler, para enterarse que eso, efectivamente, Internet cumple esa función, un pode ver os titulares das cousas, Internet, pero que está sustituindo Internet aí? Non está sustituindo un periódico, está sustituindo a liña dunha axencia, o sea, o teletipo, é dicir, o que sustitui o teletipo está morto, eso todo o que podemos decir polas páxinas web, que o teletipo está morto, está claro, é dicir, se pode sustituir perfectamente. Agora ben, unha lectura informada sobre algo que sucede. Eu cada vez que teño que ler que vexo un artigo en internet que me interesa, imprimo, pero
Non son eu só, porque hai estudios xa feitos de que eso que fai a maior parte da xente que fai uso desa información para cuestións profesionais. Normalmente sempre se imprime porque é moito máis cómodo por unha serie de razóns, porque o tacto do papel logo se almacena na memoria co que estás lendo, a posición na páxina sustita a memoria fotográfica. De feito, moitas veces recordamos algo precisamente porque recordamos en que parte da páxina estaba, ou se estaba na esquerda ou na dereita. Un periódico, que eu estou de acordo que o periódico en papel diario non ten moito sentido, efectivamente vai ter moitas dificultades para sobrevivir, pero hai que pensar o que é o periódico, que é o que ofrece o periódico. O periódico, sobre todo, o que ofrece é xerarquía, a xerarquía das noticias, unha xerarquía por medio do uso da tipografía, pero tamén da colocación na páxina, etc., que fai que un dirixa a súa atención ás cousas que son máis importantes e, por tanto, aforre moito tempo. E tamén, por outra parte, permite lembrar moito máis facilmente o que un leu. Naturalmente non todo o mundo ten a necesidade de ler o que leu nas noticias. Eu, que me dedico a analizalas, teño que recordalas. Entón, para min e para moitísima xente é moito máis útil o libro, o periódico en papel. Que está en decadencia? Eu diría que está en decadencia o modelo de negocio do xornalismo, moito máis que realmente o formato. Desde logo, o periódico que máis problemas ten agora en España ten problemas polas súas inversións en bolsa, non ten problemas pola caída da circulación. A caída da circulación é unha realidade, pero foi sempre unha realidade. En España sempre se venderon moi poucos xornais. En realidad, a crise da prensa empezou en 1900. 1900 foi o pico de número de periódicos no mundo. Era unha tecnoloxía moi bella. Efectivamente, ten moitas alternativas. Xa antes de que aparecera internet estaba o problema de competir ca radio e competir ca televisión, en dar as noticias rápido, non en analizalas. Os que temos traballado para a televisión sabemos que a televisión non dá, únicamente dá titulares. Unha crónica de televisión non dura ningún minuto siquiera. A cantidad de texto que hai é mínima, é completamente ridícula. Quizás o erro do xornalismo foi precisamente querer facer a competencia a medios que as súas tecnoloxías servían intereses diferentes. Entón, bueno, como reflexión final para pechar, eu creo que sí convén falar da morte do libro ou non morte do libro. Creo que é un debate que sí é importante telo, e creo que sí é importante porque non podemos deixar que nos apabullen desta maneira desde as oficinas de prensa das empresas de tecnoloxía. Non pode ser que nos estén constantemente bombardeando con este discurso, que ademais é un discurso ideolóxico en gran medida, e que ademais isto ao final convírtese nunha profecía autocumplida. É dicir, se estamos constantemente dicindo que o futuro é exclusivamente internet, digital, etc., é un futuro que aínda non demostrou que teña a capacidade de sustituir o que temos. O problema non é que desapareza o periodismo en papel, o problema é que non hai un periodismo en digital. De momento, non o vexo por ninguna parte. Hai pequenas cousas, pero non hai o equivalente ao que o xornalismo non existe. E o mesmo sucede co mundo da edición. No mundo online e no mundo digital non existe unha alternativa crible para o que estamos falando toda esta mañá, para os libros, para os libros en papel, para os negocios editoriais, para o mundo da crítica. Todo eso non existe en internet. É dicir, a utopía que se nos prometía non se está cumplindo. Vai sendo hora de que nos damos conta e nos poñamos diante dos gurús tecnolóxicos e digamos, pero ti non decías que isto iba a ser, pois non está sendo. Que facemos? E con eso termino. Nada máis, gracias. Ben, despois desta reflexión tan interesante e lúcida, o tempo para as vosas preguntas, intervencións en xeral. Eu estoy realmente intrigado na medida en que hai unha condicionante moi grande, que é o peso do papel en eses 200 libros que estaban descarregados para unha persoa que se move bastante, porque para mí é unha referencia que me parece que sería moi interesante respecto de contrastar o que me parece que ficou ao comezo da exposición
como unha incógnita que deixa a un autor con bastante interese, e isto último que relaciona con televisión e que realmente non dan titulares, porque en isto do que eu faço eu creo que me vexo unha trayectoria digital bastante longa de máis de 30 anos e o que notei no longo do tempo é que realmente os conteúdos non variaron muitísimo, pero estaría falando de non sei quantas generacións que os soportes, hai soportes que ficaron prácticamente obsoletos e que persoaron e que vexo no libro de concello da era digital que si eu entendo do que nos dedicamos moito tempo a eso e que pasado o tempo efectivamente o que non importa absolutamente nada mantendo a continuidade do que ten interese do libro e do libro de antes de ser, como se falaba aquí estes últimos días, non únicamente cosido ou en papel ou outros soportes, e iso vai estar por riba dos tempos, porque pareceu moi interesante, a final, dicer que a televisión non dá titulares. Eu son de antes da televisión e de antes da informática, e das duas cosas, un enormemente alto consumidor, e estou de despois de televisión, digamos que desintoxicado, e voltando con grande satisfacción ao voluminosos. Pero para libros voluminosos, digamos que estou un pouco farto de cando un fai bastantes viaxes e non por outros países, eso creo que é un lastre, por tanto, eu nese sentido o vexo moi positivo, porque tamén, como no Xapón, hai moitos sitios en que se vive en espazos reducidos. E non fai outro problema, que a mí me parece bastante interese, e eu non descartaría por internet, que non son internet para nada, porque non se contou bastante, donde podría aparecer un libro e o demais, foi quizás máis a través de Mac ou de Apple, podría vir para isto, pois, como éramos, e eu se diría aquí, uns románticos, uns defortes, os que víamos un pouco en isto, pois, o que topaches co paso do tempo é que realmente os soportes se están utilizando muitísimas veces como negocio e cando eu topei da xente que estaba moito neses negocios, que por digo dos negocios as máis altas instancias que se poden imaginar na manipulación de información no mundo, é que o hardware ten permanentemente uns prezos en descenso e o software en descenso, pero o que está detrás de eso, se a trayectoria de un é descendente, ligeiramente ou fortemente descendente, ou outra ligeiramente ascendente, o valor da información ten un crecimiento exponencial e os que a manexan, e onde están as chaves moitas veces do conocimiento. Eso é o que diría que me pudera quedar. Sí, por que non utilizaba estes... Bueno, xa digo, fixera esa descarga de 100, 200 libros con a mellor intención do mundo. Eu non son tecnófobo, senón que todo o contrario, tiña un gran entusiasmo, ahora menos, pero tiña un gran entusiasmo pola tecnoloxía, por internet, polos ordenadores, sempre me gustaron moito, e teñen, olvidouseme decir algo que aportan os escritores, aportaron a posibilidade de evitar o típex, é dicir, podemos escribir e corrixir no texto. Tamén cometemos moitos máis erros agora, pero en todo caso, eso por exemplo, sí, curiosamente, casi a única cousa que, desde o punto de vista estritamente do traballo de escritor, me parece que nos proporcionou a revolución tecnolóxica nos últimos 30 anos, foi eso, non máis realmente. Pero bueno, en todo caso, eso sí. Por que non lía eses libros? Bueno, pois por iso, precisamente, pola idea da opacidade. É dicir, non me acordaba, para empezar, non me acordaba de que estaban aí. Non me acordaba de que os tiña aí metidos, porque non os vía. En cambio, os libros que teño na librería os vexo. E iso é o que dispara o meu desexo de lelos. Pero moitas veces é a cor dun lomo, dunha encuadernación, a maneira como está feita a portada. Non, é dicir, as cousas non son por nada. Se os editores
se rompen a cabeza pensando no formato de que van sacar o libro, tipo de letra, os vos editores, claro, e os malos tamén, que portada van poñer, de que coisa, é por algo, é porque todas esas cousas son ganchos sensoriais para o lector, e como decíamos, ler é un compromiso moi grande, un perde o máis valioso que hai neste mundo, que é o tempo. Por eso a mí faime gracia cando dice, no, é que é todo gratis. Home, se me tiro a tarde mirando cousas que son gratis, costoume unha fortuna, porque a vida é brevísima. Por tanto, eu estou disposto a pagar precisamente por non perder o tempo, é máis ben ao revés, non? Pero bueno, entón, ese era un problema, a opacidade, non sabía que tiña aí eses libros. Outro problema era isto que parece unha parvada, pero non é en absoluto, é a idea de que ti estás lendo un libro no formato digital e non tes a sensación, é dicir, non tes unha sensación de progresión no texto, porque estás sempre como na primeira páxina. É dicir, non tes unha sensación extrañísima de que sempre estás relendo unha páxina únicamente. Eu noto que cando leo un libro en papel, ver físicamente por onde vou é unha axuda importante para animarme a seguir lendo. En cambio, no lector digital ti non tes ese tipo de axuda. De feito, os que fan libros digitais non son parvos e naturalmente danse conta de todos estes problemas e van incorporando, ademais é moi gracioso porque a vez van incorporando máis elementos do libro en papel ao libro digital, convertindo nun esqueuomorfo, non? Como se di en arqueoloxía, son arqueólogo de formación, termino esqueuomorfo, que é un obxecto que ten que en realidade ten a forma doutro, non? Entón, agora xa os lectores digitais incorporan as dúas páxinas, ou a sensación de que pasa, físicamente se ve pasar a páxina, se escoita un ruido ficticio. Claro, hai que preguntarse, e por que hai que facer toda esta carallada? É dicir, non será un recoñecemento explícito de que sin eso o lector non está cómodo? E entón, cando dice, sí, bueno, pero dentro de 30 anos... claro, o futuro é maravilloso, porque no futuro non pode poñer o que lle dé a gana, no? Porque logo vai vir unha xeración que xa non vai necesitar todas estas muletas e tal. Pero esa xeración non ven nunca, todo o contrario. Cada vez é máis esqueuomórfico o invento, é dicir, cada vez hai máis... Ao final, resulta que as vantaxes do libro digital é que se parece ao libro en papel. Entón, claro, é o mundo ao revés, non? Ao mellor podíamos invertir a lógica da tecnoloxía. Ese era outro problema. Pero había moitos máis. Había tamén cuestións de... bueno, que falaba antes do mapa mental. Tamén había a sensación de... Hai un estudio, ahora non recordo a autora, pero un estudio sobre a cuestión da posesión, a importancia da posesión do libro, de que sexa teu, de que parece ser que incluso está estudiado que cando un lee un libro dunha biblioteca, a maneira como o lee é diferente de cando un posúe o libro porque o comprou. E de feito, moita xente que lee un libro en formato digital acaba comprando o formato en papel. O coleccionismo é un impulso universal, como todos sabemos, hai xente que se dedica a coleccionar únicamente, eso podríamos decir que é unha especie de hiperestímulo, é dicir, é a realización práctica dun instinto humano, que é o de acaparar cousas. Ese instinto se manifesta dunha maneira incluso abstracta, cando un colecciona cousas, porque sí, pedras ou sellos, etc. Cos libros, naturalmente, ese instinto existe tamén, e ademais existe con moita forza. Toda esta cuestión de non prestar os libros, porque se te quedas en eles, parece que ti xa o liches, a mellor non o vas volver ler, pero tes esa necesidade de posesión, por exemplo, é moi importante, de posesión dun obxecto. Temos, naturalmente, unhas cousas instintivas, animais, que son moi importantes a hora de valorar os produtos culturais. Teñen moito que ver o negocio do arte, por exemplo, da arte está baseado en gran parte sobre esa idea de posesión, non? E do valor das cousas, e do valor intrínseco dunha obra de arte e tal, todo ese tipo de cousas son importantes. Eu, desde logo, de maneira inxenua e sen pretender facer ningunha teoría, durante os primeiros anos, os anos 2000, fun vendo que a miña utopía de prescindir dos meus libros, cheguei a pensar en regalalos todos. Dixen, xa está, xa vou ter todos os meus libros aquí. Encima pensei en escanealos. Bueno, aquilo foi unha pesadilla.
Porque claro, a tecnoloxía logo nunca é tan perfecta como un quere, leva tempo, todo é pesadísimo e tal. Fixen moitos experimentos para desfacerme dos meus libros, pero ao final dime conta de que non había sustituto posible. Foi cando empecé a pensar e a leer sobre a cuestión de por que ten que ser así. Naturalmente, se ti vas a internet, claro, en internet o discurso dominante é o de internet. Te vas a internet, lees os comentarios da xente, cando alguén tenga o atrevimiento de escribir un artigo cuestionando o mundo digital, aparecen 10.000 comentarios de xente indignada, pero máis, os comentarios dos periódicos, os comentarios das páxinas de internet, eso é tremendo, porque eso é, así como internet é a desregularización do capitalismo, os comentarios é a desregularización da ira. Hai unha cousa, o odio que se verque nestes lugares é algo espectacular, é unha cousa terrible. Entón, xente que te acusa de que queres talar todos os árbores do mundo, non saben como funciona a cuestión do papel reciclado e que tipo de papel se utiliza para os, eso da igual. E entón aí hai todas esas, claro, a xente di cousas tremendas, non? Bueno, en fin, non quero prolongarme, estenderme máis, sí. Había, perdón, unha palabra pedida. Poner un poco de sensatez a todo este discurso de Wire en California que nos quieren vender las empresas norteamericanas, pero tengo que decir que algunas cosas que he dicho me han sorprendido mucho. Por ejemplo, que en 1900 fuera el año cumbre de los periódicos cuando la mayor parte de la humanidad no sabía leer, o que el Word básicamente nos haya enseñado, ¿no?, la posibilidad de corregir, borrar, para mí el copiar y pegar, el buscar una palabra en el texto o el poder insertar imagen, me parecen unas novedades importantísimas. Es decir, a veces no podemos perder de vista la complejidad a la hora de argumentar, ¿no? Particularmente lo que hace de televisión española me ha sorprendido mucho, ¿no? Insinúa que hay una connivencia en el tema de los videojuegos. Lo que ha pasado es que nos hemos dado cuenta que es un negocio, sí. Sí, de que eran exagerados. Sí. Al vincular violencia, sí, o al vincular violencia con los videojuegos, con la cuestión de la novela, ganamos 3 siglos, desde el siglo de oro hasta el XIX, para no criminalizar la lectura como una actividad peligrosa. Con los videojuegos, por suerte, hemos tardado menos tiempo en darnos cuenta de que efectivamente no son peligrosos. Bueno, me interesa mucho tu discurso y tu posición, pero el hecho de que hayas mencionado algunos estudios sin dar ningún nombre ¿sabes? O sea, yo quiero leer en internet, si lo escribes, ¿no? Pero esos estudios en internet, que no estén en libros, también es sintomático de nuestra época, ¿no? Pues estamos en una época en que la información y el conocimiento circulan tanto en libros como en internet. Sí, bueno, lo de los periódicos es un dato que está en Peter Burke, en la historia exactamente, es el máximo de, o no, está a lo mejor en Science Sticker y per Future, pero bueno, no es la referencia, pero ese se refiere al número de cabeceras y sí, efectivamente, en Estados Unidos, claro. El estudio, por ejemplo, de libro como Paisaje y como Mapa es Marianne Wolf y también en parte Abigail Selen. La preferencia por imprimir en papel es del estudio de Taiwán, 2011. No recuerdo ahora, no tengo aquí los autores. La cuestión de la diferencia entre memoria a corto plazo o memoria a largo plazo después de una lectura en un texto digital es de Kate Garland. Es un estudio un poco antiguo, es de 2003, eso es cierto. El mayor esfuerzo a la hora de leer en digital por cuestiones de todo tipo es Erik Westlund. También, hay un estudio del Technion de Israel y otro de Simin Liu, que también, este es interesante porque de esto no hablé, y es que ellos dicen que no solo supone un esfuerzo mayor leer en digital, sino que cuando leemos en digital ya nuestra predisposición es hacer menos esfuerzo. Es decir, sabemos que estamos leyendo en un formato diferente y lo hacemos de una manera diferente. Esto sí que puede cambiar culturalmente, pero... Y la idea del... ¿Perdón? Pero el tema no es que cambie, o sea, sí que tienes razón, hay estudios que demuestran lo contrario, pero es interesante.
que yo estoy de acuerdo más en esto del discurso, no es si es malo o no. O sea, quizás no es negativo. Ah, no, bueno, son distintos tipos de lectura. Yo por eso decía que digital tiene un nicho que va, y además tiene ciertas funciones especializadas en las que es mejor. Por ejemplo, para un diccionario es mucho mejor un formato digital, evidentemente, porque es un tipo de lectura en el que la búsqueda de una palabra tal, es mucho más rápida, no digo que pero hablábamos de literatura, de novelas, etcétera. No, ahí no le veo grandes ventajas. Por supuesto que entre no leer nada, entre no tener el acceso a un libro y tener un acceso en un e-reader, pues por supuesto que es mejor el e-reader que nada. Es decir, pero hablo del mito de la sustitución de una tecnología por otra. Que es un mito que efectivamente tú estás harto de oírlo y de rebatirlo seguramente, pero sigue estando ahí, sigue repitiéndose constantemente en los medios. Y luego, efectivamente, que cuando yo decía que el Word no nos ha aportado más que la posibilidad de copiar, pegar o de mover tal, me refería al oficio de escribir puro y duro, es decir, a escribir, a teclear, nada más. Porque luego realmente las otras innovaciones, por ejemplo, la supuesta innovación del hiperlink o de la tal, no porque los libros siguen sin incorporar ese tipo de tal, porque son incómodos, porque son un añadido que realmente no, es como lo del 3D en el cine, que otra vez se volvió a intentar vender como que todo el cine iba a ser en 3D y ya llevamos pues ya unos pocos años y ya hemos visto que tampoco vuelve a triunfar el 3D. Siempre habrá películas en 3D porque hay a lo mejor la película a la que el 3D le aporta algo, pero en general pensar que simplemente porque existe una nueva tecnología es indispensable es un error en el análisis de lo que es la tecnología. Nada más, eso es lo que critico. El creer que la tecnología no solo te ofrece posibilidades, sino que te obliga a ellas. Eso no es así. Y que la simplicidad es un valor en sí mismo. Y el libro es como es porque es simple y por eso ha sobrevivido tanto tiempo. Nada más. Pero sí, por supuesto, yo reconozco muchos... Y a Internet, por supuesto, también tiene muchas cosas útiles y tal. Lo que pasa es que tiene el problema de que Internet... Claro, está pensada precisamente para, es decir, su tendencia natural, ¿cómo puedo explicarlo? Es decir, cuando uno se pierde en el Corte Inglés, y nos perdemos todos, buscando una cosa, acabas en otro lado, no es por casualidad, es porque está pensado para que te pierdas, porque la lógica es esa, la lógica económica del Corte Inglés es que tú te pierdas para poder ver más cosas. Internet es así, Internet está pensado para que te pierdas. Entonces, claro, te pierdes. Puede ser que no pasa nada por perderse, pero uno tiene que ser consciente de que para eso es incómodo leer el periódico en Internet. Todos decimos que es cómodo, no es verdad. Eso es porque nos da pereza a lo mejor ir al kiosco o nos fastidia gastarnos 1,30 €, pero objetivamente es incómodo leer el periódico en Internet. La prueba es que solo leemos titulares y un poquito de los comienzos de la noticia, porque te están saliendo los anuncios. Pero claro, ¿se puede hacer un periódico en Internet sin anuncios? No, porque es que es para eso. Es que el periódico está para que tú veas el anuncio. Es como cuando todos estos debates eran sobre la televisión y se decía, claro, la televisión está muy bien, si no fuera por el coñazo de los anuncios. Pero claro, no, es que la televisión son los anuncios. Las películas o las series o los programas que te ponen por el medio es para que veas los anuncios. Y no lo digo como una conspiración malvada, es que es lógico, es que ese es el modelo de negocio. Otra cosa es la BBC, en la que tú pagas un canon por ver televisión, pero es un negocio totalmente distinto que no triunfó en el mundo, siempre ha sido un modelo minoritario, existe en el cable, existe tal, pero no es la televisión generalista que todo el mundo identifica con la televisión. Y es verdad, tienes razón en decir que mi discurso no es suficientemente complejo en todas estas cosas, pero es que claro, llevaría horas matizar cada una de estas cosas o tal. Hai unha palabra por ali, por favor, e despois... Por favor, un pouquiño máis alto. La incomodidad de leer en una pantalla y demás, podemos observarnos a nosotros mismos, cómo reaccionamos ante unos soportes u otros, dónde preferimos leer un tipo de información u otra. Pero bueno, para no hablar de nosotros mismos, yo trabajo con adolescentes. Y cuando me fijo en los adolescentes, que supone que ya han nacido en los 90, que debieran pertenecer a esta generación digital, me doy cuenta de que
a nosotros mismos nos han intentado digitalizar, a los profesores nos han dicho que se iban a motivar mucho más los chicos y demás, pero me doy cuenta de que les estamos ayudando y de que nos piden lo contrario. Es decir, que yo creo que, aparte de que los estudios están muy bien, hay que leerlos, si tú te fijas en lo que pasa a tu alrededor, cuando tienes a un público que está expuesto a toda esta masa de información, a que estamos metiéndole encima todo lo que creemos que son las mejores teorías y tal, ellos mismos te dicen lo que necesitan. Y lo que necesitan es un complemento. Es que yo lo que adivino, sin hacer ningún estudio riguroso ni científico, cuando los veo reaccionar, es que están pidiendo estímulos diferentes. Que ellos prefieren, cuando están recibiendo mucho de una cosa, recibir un poquito de otra. Entonces, yo les pido que me enseñen su manera de ver Internet, su facilidad para buscar cosas que a mí me superan, ampliamente, y me creo que yo me maravillo con ellos, pero ellos se maravillan conmigo cuando yo les enseño cosas mucho más rudimentarias. Entonces creo que quizá alguna vertiente que sea del ser humano, lo que decías antes, otro concepto con el que quería enganchar es la opacidad del archivo. En un archivo, un ser humano no adivina qué proceso hay detrás. Y sin embargo, cuando tú le das un objeto, cuando le das un libro, tienes que pensar en que el libro es físico, que alguien ha hecho sus dibujos, que alguien ha escrito eso, que hay, qué máquina es la que lo hace, cómo se cose, qué máquina es la que cose. Es decir, las preguntas que uno se hace acerca de un objeto físico y del proceso que hay detrás se producen, pero en el mundo virtual no se producen esas preguntas. Y el mismo aprendiz es el que se revela que quiere recibir más estímulo de otro tipo. Es decir, que yo no creo que a los chicos que debieran ser esa generación digital que lo sean realmente. Sí, sí, de hecho, claro, como siempre, hay estudios de todo tipo y unos pueden parecer más o menos convincentes, pero la idea del nativo digital ahora está muy cuestionada. La idea de que, entre otras cosas, porque la mente humana es universal y su evolución está cerrada, es decir, es como es, no es como es, esa idea de que es plástica, pero eso no quiere decir que cambie, simplemente quiere decir que se adapta y con dificultad a ciertas cosas nuevas, pero no, es decir, la idea de que unos chavales que nazcan ahora van a tener capacidades cognitivas nuevas que no ha tenido la humanidad hasta ahora es un poco disparatada. Son ideas anticientíficas y que de hecho nacen en el contexto de la filosofía, de la reflexión, del ensayo, etcétera, pero que no están contrastadas, como mínimo no están contrastadas por ningún estudio. Y yo creo que efectivamente la palabra que tú utilizas es estímulo. Sí, claro, esa hiperestimulación también a la larga es problemática porque la hiperestimulación de las imágenes, del torrente de imágenes, etcétera, acaba produciendo una tolerancia, ¿no? De manera que cada vez te hacen menos efecto. Y de hecho uno de los efectos de navegar por Internet durante horas es una cierta depresión, que llega en un momento determinado en el que sigues cliqueando sin darte cuenta qué estás haciendo. Un momento en que tienes un momento de luz y dices, ¿pero qué coño estoy haciendo? ¿Dónde estoy? Y es por eso, es porque la dopamina se va acumulando y llega un momento en el que estás como bueno, es un efecto propio de una adicción. Ya sé que suena un poco surrealista decir esto, pero... Bueno, no, sí, estas cosas es así, claro, falta todavía, bueno, dentro de unos años lo veremos ya con total seguridad, cuáles son los efectos de todo esto. Y entonces será cuando probablemente se encuentre un equilibrio en el que a cada tecnología se le atribuya un uso apropiado y no esta confusión de usos y de tecnologías para cosas distintas y que son muy distintas realmente, pero esto es algo que es decir, hace 3 o 4 años
decir lo que yo he dicho aquí habría provocado una oleada de indignación o incluso sería... ahora ya no y bueno, y de hecho empieza a haber ya quien reconoce que efectivamente tenemos un problema con la cultura, con la manera como consumimos cultura. Sobre todo para mí la clave es este problema, es la no sustitución de un modelo por el otro, es decir, lo digital está ocupando un espacio pero no está sustituyendo, no está ofreciendo una alternativa a lo que teníamos. Y por eso citaba el caso del periodismo, porque es el caso más conocido, pero hay muchos otros casos. No, solo un breve matiz. Bueno, yo soy responsable de la editorial de la universidad, tenemos un debate a las 6 de la tarde y no quiero adelantar acontecimientos, pero si alguien no está, me gustaría simplemente introducir un par de matices. Yo estoy de acuerdo en que el libro impreso nació perfecto y que realmente no hay una verdadera necesidad de sustituirlo, es decir, lo que ofrece el ebook es un mero sustituto y nosotros lo sabemos muy bien. Cuando hacemos una edición digital, lo que hacemos es un PDF, que es una fotocopia digital de libros. Entonces, es cierto que el panorama es muy complejo y es susceptible de muchos matices. Yo solo voy a poner dos casos. En lo que hace a la edición universitaria, y este congreso se llama Editando para Minorías. Nos parece la edición universitaria es especialmente oportuna, porque nosotros no editamos, salvo casos muy contados. Recordar que la galaxia Gutenberg se publicó como una editorial universitaria, y la de los necios también, por ejemplo, pero solo editamos en bajas tiradas y con recursos limitados. El viernes colocamos en acceso abierto, este es un territorio del entorno digital especialmente importante. Colocamos el viernes por la mañana, media mañana, a la 1 del mediodía, un texto digital que vamos a presentar el miércoles con el presidente de la Real Academia, una edición de un manuscrito de Emilia Pardo Bazán. Lo consulté a las 8 de la tarde y había tenido 66 accesos, 35 de ellos desde Estados Unidos, y de esos 35, 25 con descarga del texto. Esto es un panorama, es un modelo, es un cambio de paradigma profundo. El problema de estos debates es que siempre parece que tienes que posicionarte y que tu discurso puede parecer muy tecnófobo y el mío muy tecnófobo. Pero yo creo que in medio veritas. Y de otro lado, voy a poner un ejemplo hablando de nativos digitales. Si alguien dijo que un nativo digital es un chico o chica que cree que un terapeuta son 1000 gigapeutas. Nosotros editamos una colección de manuales universitarios. Tenemos 25, 26 manuales. De los últimos, hemos hecho los 5 o 6 últimos edición digital, es mucho más barato. Digamos una reducción del 30% de descuento al libro digital frente al libro impreso. Los pretendidos nativos digitales hacen colas en la librería para comprar el libro impreso. No estudian. Quiero decir, Internet es como este bolígrafo. Puede servir para escribir cosas maravillosas, insultos horribles, o para mezclar el óleo que tengo aquí al lado. Bueno, pero... Una cosa es la fisión atómica y otra es la Liverpool, y una cosa es el tubo de rayos catódicos y otra la televisión e Internet. Como toda la tecnología no es neutra, tampoco lo fue el libro impreso. No, tampoco. Lo que ocurre es que, ya me estoy metiendo en vereda y cuando estéis en el debate diré, coño, esto ya lo dijiste por la publicidad. Es que el libro digital, como antes comentabas en el café, lo rompe todo. Rompe el modo de producción, rompe la reproducción, rompe el soporte y rompe el modo de lectura. Y esto es algo inédito en la historia de la comunicación. Este es el poco el que yo entiendo que debe ser el punto de partida para las reflexiones, porque si no, no vamos a llegar a nada. Si seguimos enzarzándonos en si es preferible el libro digital, en si me gusta más, en que si el tacto, el olor, las huellas de humedad, aquella zona, esto nos pasaba a todos, era una mnemotecnia sencilla. Yo en la carrera recordaba la zona en donde estaba aquello que me acordaba, joder, ya me acuerdo, lo que se decía allí de Tirso de Molina, porque estaba ahí escrito. Es decir... No, estoy de acuerdo, pero el ejemplo... muy complejo. Claro, no, estoy de acuerdo, pero el ejemplo que pones es de algo muy, muy especializado. Es una iniciativa científica de una universidad para especialistas. Esto siempre ha ido por otro canal ligeramente, o sea, no es una alternativa. Es decir, ese mismo modelo aplicado
al mundo de la literatura o del ensayo en general, acabaría completamente con toda la industria del libro y con los escritores y con todo. Es decir, no es sostenible. La sociedad, claro que permite que haya esos pequeños nichos para, pues eso, igual que hay bibliotecas en las que uno no paga por los libros y los puede leer, pero eso son las excepciones, son espacios, no es el modelo que se pueda generalizar a todo el mundo del libro, ¿no? Es decir, la cuestión es cómo hacer que sea sostenible la industria del libro, y lo digital, por su carácter clónico, por la cuestión cómo se difunde, etcétera, etcétera, pues aplicado a todo, conduce efectivamente a la destrucción de la industria del libro. Además, cualquier cosa que se haga en Internet tiende a la gratuidad total, precisamente por la desregularización económica de Internet. Todo tiende a la gratuidad. Es decir, pronto pues habrá traductores en Internet que se ofrezcan a traducir libros gratis. Ya los hay. Claro, estupendo. Se quedan sin trabajo todos los traductores del mundo. Es decir, una cosa, es decir, por eso yo, aunque estoy de acuerdo y nos podríamos poner fácilmente de acuerdo en el discurso de Internet tiene cosas buenas y cosas malas, aprovechemos las buenas y no sé qué las malas, lo veo como un discurso políticamente correcto. Es decir, es cómodo, es agradable, pero nos podemos poner de acuerdo, pero luego la realidad yo creo que no es así. Efectivamente, Internet tiene cosas buenas, pero son inseparables de las malas. Entonces hay que valorarlas juntas. No podemos decir, ya, pero esto es lo bueno. Sí, claro. Es como lo de las armas. Las armas se pueden usar para el bien o para el mal. Sí, pero son inseparables las dos cosas, la una de la otra. Encima fue un exitazo, que ya es el colmo. Hizo millonario a Gil, semejante bobada. Sí. Se vos parece, isto é un aperitivo perfecto para a mesa redonda que vamos a ter pola tarde, que precisamente se centra en o futuro do libro, o libro do futuro. Creo que sairán estes e outros temas, e como ben sabedes e figura no programa, en esa mesa redonda estarán, ademais de Miguel Anxo Murado e Juan Blanco Valdés, Juan Bonilla e Jorge Carrión.